Vai alá máis dun ano dende que a Corporación Municipal aprobaba por unanimidade a realización dun proceso participativo no que se acordara o futuro das naves do denominado Barrio dos Cataláns. Era o paso previo para iniciar posteriormente a convocatoria dun concurso de ideas para a realización dun proxecto de recuperación da zona, que debía estar incluído na segunda fase do proxecto de rexeneración ambiental das Xunqueiras, promovido pola demarcación de costas. Da execución deste acordo nada se sabe dende entón, e o Bloque Nacionalista Galego, vendo o avanzado estado de deterioro que presentan actualmente estas naves, co risco de derrubamento, insta ao goberno de Nos Pobra a asumir con urxencia este compromiso. Vense deterioros evidentes en propiedades que son privadas, totalmente privadas, e vese desde logo un deterioro enorme no que pode ser o patrimonio e debe ser o patrimonio a conservar desa zona do Barrio dos Cataláns. Estamos a falar precisamente das naves de Salgadura. Entonces, estamos preocupados por esta desidia do goberno local en acometer aquel acordo municipal do cual eles tomaron tanta parte que incluso propuxeron a emenda, que o BNG sinteuse obrigado a presentar de novo unha moción que se vai a debater. Esperemos que se debata, se é posible, por tempo no pleno deste mes de marzo. Para os nacionalistas, nin o Concello nin a demarcación de costas están a mostrar o máis mínimo interese nestas edificacións, que mesmo aparecen especificadas no catálogo de edificacións e bens a protexer, no Plan Xeral de Ordenación Urbanística da localidade.